Obradoiro, Obra e Ribeira, queremos dar as gracias a 11 ao xurado por haberse acordado de nós. Queremos tamén felicitar ao resto dos premiados e facer un reconocimiento expreso de quenes nos precederon no cargo que hoxendía ocupamos estes 4 alcaldes, que foron os verdadeiros valedores deste proxecto. Facer tamén unha mención de todos eses empresarios da nosa bisbarra que creeron no proxecto, que traballaron por el. Tamén un agradecimento á Secretaría Xeral para o Turismo, que nos axudou en este e en outros proxectos, e ao presidente da Xunta, de quen depende orgánicamente. E, polo tanto, para nós é unha satisfacción recibir un premio pola solidaridade, porque Barbanza aposta pola calidade e non pola cantidade, aposta pola solidaridade e non pola masa. E nós sabemos que moita xente que nos visite quizá non poda ver as nosas belezas, pero gracias a este programa de turismo accesible sabemos que van a sentir a nosa ría e os nosos lugares acolledores. Polo tanto, para nós é unha honra recibir este premio